Moi boas noites a todos e atentas todas aquelas persoas que participaron este ano no Chantapas, porque a Asociación de Empresarios e Comerciantes de Chantada pois agasalla aos clientes con 5 lotes de produtos de artesanía. Así que agora mesmo imos proceder ao sorteo. Atentos, xa digo, todos aqueles que participaron no Chantapas. Imos sacar agora o primeiro dos premiados con este lote de produtos de artesanía por cortesía da AECHE. Ada Vázquez López. Imos sacar agora a segunda papeleta do segundo premiado con un lote de produtos de artesanía. E é José Juan Iglesias. Continuamos agora co terceiro agasallado por cortesía da Asociación de Comerciantes e Empresarios. Todos os participantes dispoñan dos seus boletos e o terceiro dos premiados, premiada neste caso, é Clara Quiroga Pérez. Imos agora co cuarto agasallado neste Chantapas 2015. Neste caso, o afortunado ou afortunada é Chachi Fernández Pereira. Imos agora co quinto e último sorteo do Chantapas para os seus clientes. Lois Prado García leva o quinto lote de produtos de artesanía. Imos proceder agora ao sorteo de 2 números que quedarán en reserva por se non aparecen os primeiros 5 agasallados. O primeiro dos reservas José García Vence. José García Vence é un dos reservas destos 5 lotes de produtos de artesanía. Sacaremos agora o último e segundo reserva, insistimos, deste sorteo do Chantapas, que é Úrsula Fernández. Noraboa a todos os premiados e tamén os participantes do Chantapas, a clientes e a hosteleiros polo éxito unha vez máis deste concurso de tapas de Chantada. Os premiados terán a oportunidade de recoller os seus agasallos e tamén os galardóns para os hosteleiros este mércores na sede da Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada. Moitísimas gracias e boas noites.